Bueno, vamos a empezar aquí a presentación da revista O Motivo. Estamos transmitindo pola canle de Facebook. Se algún non ten aí os dereitos de imaxe, pues, bueno, se pode apartar e tal. Entonces, bueno, o tema é que despois de moitos anos vamos volver a facer unha revista. Fixemos unha revista para lembrar aquela revista histórica que tivemos do ano 2000 ao ano 2007, vale? É unha revista que quedou aquí na lembranza de todo o mundo e que facíamos cos nosos medios, vale? Esta revista que temos aquí pode ser un pouco extraño, ¿no? Que se edite en papel nestas épocas que todo o mundo está cas redes, que todo o mundo ten as súas páxinas web, etcétera, etcétera. Pero, bueno, nos estuvemoslo pensando e creemos que vai ser un detalle chulo que nos vai quedar como lembranza física de todo un percorrido que tivemos, vale? Ao longo de todos estes anos. Vamos a facer logo un repaso da revista, pero cando fagamos, agora unhas poucas palabriñas, ahora cando repartamos a revista, pero bueno, quería facer constancia de que, claro, todo o que hai aquí dentro non ten un ánimo de exhaustividade, ¿no? É dicir, de que sea moi exhaustiva. Por qué? Porque fixemos tantas cousas ao longo de todos estes anos no Lar de Unta que é imposible recollelas pois en 24 follas como isto, nin en 50, nin en 100 follas. Temos moitísimas actividades. E o que é un exemplo, que sí que é un exemplo de como se levaron as cousas ao longo destes 25 anos. Vale? É dicir, con nosos altibaixos, as nosas cousas boas, cousas malas, opinións contrastadas entre uns e entre outros, que opinábamos de un xeito, outros de outros, pero ao final fomos tirando para adiante. O exemplo son eses 7 presidentes que pasamos aquí por Lar de Unta, ¿vale? E o exemplo son todo un montón de xente, eu creo que máis de 40 personas que pasaron polas directivas desde o ano 99. Entonces, é unha sociedade que se implicou en facer todo tipo de actividades, en intentar convivir e en resolver os conflitos, e ao final, pues, eu creo que podemos estar orgullosos de todo isto. Entón, agora vamos a repartir, vou a repartir a revista e, bueno, era un secreto así guardado e tal, pero bueno, se andaba circulando por aí. Entón vamos a repartir unhos números e quero facer un repasiño. Repartindo para os numeriños estes, pasar para atrás. E en principio que temos sería, bueno, sería a portada, que como todos sabedes é o tema do globiño que votamos o ano pasado, vale? Pois é un momento senlleiro, pero non é o momento senlleiro, é un dos momentos senlleiros que tuvemos nos ao longo de toda a historia. En principio, na páxina 5 podedes ver unha cousa que recollimos dun dos poxigos antigos onde vai a inauguración do local, que creo que foi un dos momentos que nos fixo medrar como asociación. Ese artigo foi publicado pois no poxigo do 2005 e foi correspondendo á inauguración deste local, que tantas alegrías nos dou, onde tamén o pasamos e que tamén o fomos facendo medrar nós entre todos, que é unha cousa pois curiosa e que non todo o mundo pode decirlo, non? Na páxina 6 e 7 temos o noso recorrido polo equipo de fútbol, o inicial. Durou uns anos e temos ao final a foto pois o equipo último que fixemos aquí da asociación para intentar ganar o noso trofeo. Bueno, en caso logramos. Na páxina 8 ou 9, pois na páxina 8 ou 9 temos un dos feitos senlleiros no que podemos estar moi orgullosos, que foi participar por unanimidade en Nunca Máis. Aí, nun momento que houve que defender o país, pois nos puxemos, temos aí a publicación da editorial que publicamos en ese ano e fotos de cando fomos a Madrid toda a asociación, que lembramos que foran 4 autobuses desde Betanzos organizados pois pola plataforma Nunca Máis na que participamos, pero a tope, todos nós. Vale. Bueno, na páxina 10 e 11 temos o globiño de Betanzos, que, claro, o que queda para a historia o millor é a foto na plaza, pero é que detrás houve todo
unhas preocupacións de os talleres para nenos, pero sobre todo como facer o globo, vale? Que subir ao globo, conseguir o heli, sacalo pola porta, etcétera, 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 que ao final, pois bueno, son unos o seu traballiño. Página 12-13 é o tema de o recorrido que temos sobre a feira medieval, un dos primeiros postos e tamén o posto deste ano. E a feira medieval, como todos ben sabedes, é tanto importante para nós como importante para a vila, como nós tamén somos dos que estamos apoiando para que sea unha cousa que non perda as súas raíces, que non se convirta nun rollo meramente mercantil, que sea unha cousa que, bueno, que poida a xente reflexionar algo, as nosas jornadas irmandiñas, o tema de intentar non perder, bueno, ese espírito medieval que vai ser o que vai facer diferente a Betanzos. Bueno, despois coñecer Galiza, que parece que é unha cousa que empezou así en plan lúdico e tal, pero a verdad que levamos recorrido moito país, o sea, e o que decimos aquí, para hai que coñecer, ser cosmopolita, pero coñecendo o noso, saber de onde vimos. Entonces aquí pois temos un recorrido que fomos pois desde as zonas de Ourense, zonas da Mariña, prácticamente recorrimos toda a Galicia. O Cineclube está na página 16, hai 5 anos se fundou, xa houbera unha primeira experiencia nos anos 2000-2010 que se presentaban películas, vale? Aquí se lle deu un aire diferente, máis de Cineclube, e hai unha lembranza aquí para ese ciclo de Oliver Laxe que fora un éxito, enchendo 2 veces o final Fonsetti e tal. O cal, a xente cando hai cousas boas que merecen a pena, pois responde que hai. E a partir da página 18 facemos un recorrido por todas as innumerables actividades que facemos, vale? O ano pasado foron máis de 40 actividades sociais, tanto públicas como privado, e logo cerca de 30 actividades de socios que reservaron o local. É dicir, nós temos sobre 70 e pico días utilizado o local con actividades. E de 365 días, pois é unha boa media, non todo o mundo pode presumilo. Entonces, temos que poñer en valor pois o tema das festas tradicionais que facemos desde o principio da asociación. Este era o cerne da nosa asociación, esas festas que non se perderan, as lumeiradas, o Samaín, o Entroido, que se dan por supostas, pero xa moitas asociacións as perderon. Entonces nós continuamos con elo, e bueno, a parte de gastronómica, que somos unha sociedade gastronómica, creemos que a gastronomía vale para facer grupo, vale? Nos tamén nos define como país, os viño folk, as dos cogumelos, obradoiros que temos, os xantares varios, as actividades culturais, que falamos, innumerables, conferencias, xornadas, concertos, actuacións, presentacións de libros, etcétera, etcétera. E outros eventos que, bueno, desde participar en Betanzos en Negro, colaborar con Fragas do Mandeo, o homenaxe a Rosalía, os 200 anos de Antolín Faraldo, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, moitas veces son como microactividades que temos, que non lle damos moito valor, pero en conxunto son unha cousa, pois eu creo que é moi grande, relevante. E por último, nada, ao final temos os actos que vamos a celebrar esta semana e o que é o futuro da Redunta. É unha reflexión, hai unha pequena ilustración de Jorge Pérez, que foi o que se encargou dos pequenas dosis de humor que hai ao longo da revista, e logo temos a reflexión, ¿no? A donde queremos ir con este La Redunta. E claro, é unha reflexión que, bueno, fixen eu, pero eu creo que podemos suscribirla todos, ¿no? Os retos que nos vamos a ter é un pouquiño manter o espírito participativo que temos, ser sempre unha sociedade aberta, que todos poidamos estar cómodos aquí, e que nadie sea xudgado polo que opine, nin polo que queira ser, nin nada disso. Defender a lingua, defender o país, defender as nosas tradicións e a partir de aí intentar seguir medrando. Nos acabamos de ampliar o local este ano,
e hai que seguir sempre pensando como vamos a medrar. Entón, isto non é nin o final, nin é nada. Vai ser o principio de outros 25 anos máis para seguir medrando. E nada, a xente nova que vai vir con novos ímpetus e vai ter que soportar pois, a xente máis maior, que vamos a ter que ter as nosas manías, e entonces é bonito ter que soportarnos entre todos. De nova xente vela. Pois bueno, nada máis. Con isto, esperemos que vos guste a revista e nada máis. Encantado de vervos aquí. E agora me gustaría poñer unha cousa aquí, pero fora de tal. É dicir, que moitas veces aquí na revista, mirade para aí un momentito, nos aquí temos na página web, esta é a página web nosa, non? Están os anuncios de presentación da revista, o concerto, tal, pero aquí arriba temos o tema do poxigo. Temos o poxigo este que podemos descargar, toda a revista aquí, vale? Pero eu cando estaba facendo a revista esta, estuve ali revisando os poxigos antigos, que é onde salen a maioría das fotos, salen moita foto, ou artigos, etcétera, etcétera, etcétera. E bueno, o que me gustaría, non, vos invito a que vexades, que facedes unha volta por estas revistas que están por aquí, porque hai detallitos curiosos de todo, hai algúns que non, algúns que sí. Ainda outro día lle comentaba a Toti, joder Toti, aí no artigo, non sei se era no 4 ou no 5, estabas cabreadísimo porque fixo un artigo demoledor sobre a disposición deportiva da nosa asociación e tal. O sea, nula. Claro, a crónica social que se facía cada ano, cas fotos que tiñamos, que daquela eran branco e negro. E bueno, eu me pasei un bo rato. Entonces, os invito a que saibades que está eso aí e a visitar. O 4 que nunca máis, de cando fomos ali, no, este era o... foi no 5. Moi curioso o nome das revistas das asociacións, primeiro de Reira Bella e a Xanela, está o Poxigo. Bueno, pois nada máis, non? Se cae, viste, os domingos. Alguén quere dicir algo? Que vos parece? Sí, pero a que está colgada aí, a última edición que está colgada aí é exactamente esta, non? Claro, sí. Está colgado todo. No, bueno, aí está colgado este de... a de obra. Sí, pero a viñeta que ten non vin eu por aí outra viñeta que non é esta. Esa. Pero eso está en la página. Que non la vi. Claro, en la página. La página 2, 3. Ah, sí, vale. Sí, abrí por outro lado. Vale. Logo, bueno, logo tedes que disculpar a calidade e todo eso, pero bueno, o que se intentou facer é unha cousa que sea un recordatorio de todos estes, o sea, que a xente que o poida ver, que poida ir botando unha ollada a todos os anos do Lar de Nunce, non? O sea, de cando tuvemos o local, que a veces pensamos que estaba aquí de sempre e logo que A pedra da Malar, eso que hai. o tema de cando éramos novos o fútbol, o de ir a nunca máis, que bueno, a moitos marcou nos mogollón, o tema do Lobiño. Sí, o tomate, aquel que se ve aquí. Logo as excursións que, a verdad, que creo que aquí nunca non se acorda que fon, que algunos pusen de muros e bueno, o tema este de Oliver Laxe é todo espectacular, pero todo, o sea, manter durante 25 anos as festas tradicionais aquí, apostando por cartelas ininterrumpidamente e tal, pues ten a súa o seu aquel, e bueno, reflexionar eso.
E logo xente nas conferencias, pois tamén ten xente con un nivel pues, moi elevado. Parece que aí estamos. Muchas gracias la viñeta. ¿Y no os parece algo? ¿Y las dos personas que están detrás? A ti. No. No, ya no hace falta que me lo digas. No me hace falta que me lo digas. E así.